Pois canta imprecisión, cantos erros defensivos tamén. Ainda que, bueno, o Calvo Siria, teño que dicilo, tivo ben agora Sebastián nese lanzamento aí en apoio. Facendo agora a Cuco, sai Pablo por mor dese golpe de chimpo para dirixir o equipo aí no centro do ataque do Calvo Siria. Aí está Sebastián xogando precisamente co recén incorporado con Pablo Fernando. Pablo, balón chega para o argentino, vai ata 6 metros. Penalti, non? Hai penalti 7 metros por defensa interior. Balón dividido. Si, non está vivo, non, o Calvo Siria. A verdade é que non é só hoxe, eso suele nos pasar bastante. O dos rexeites, non sei como facemos, pero sempre os collemos eles. Aí vai Sebastián, golpe franco. Balón para o Calvo Siria. Fernando quen xoga con Pablo, de novo Sebastián, gol de Sebastián. A posesión de todos os xeitos é para o Calvo Siria. Aí está Pablo con Sebastián, aguanta Sebastián, golazo de Sebastián. Terceiro tanto para él no partido de hoxe, pero non chegou a recepcionar Marcos, polo tanto recupera o balón o Calvo Siria e vai Sebastián, golazo de Sebastián. O tiro aí de Iago, polo tanto recupera o Calvo Siria, que quere máis. Aí está Sebastián, golazo de Sebastián. Moi motivado hoxe Sebastián. Sí, señor. Agora sí entrou ese lanzamento. E recordo de distancias, o Atlético Novas 32-22. Xogan ataque o Siria por mediación de Pombo. Este con Fernando, balón chega para Sebastián. Sebastián para Fernando. Fernando amaga o pase a Alex. Aí está Sebastián. Que ben se foi Sebastián. Lástima. Ese lanzamento que se lle foi a Madeira. O golpe franco parecía claro, como dicía aquí Dubra. E o Novas marca gol no contraataque. Sí, e dende o banquillo pois tamén se rían e aplaudían. Corta ese balón aí Sebastián no contraataque. Gol de Sebastián.